Vamos a empezar coa roda de prensa cunha pequena análise da situación actual do sector lácteo, donde cas diferentes partes. En primeiro lugar, vamos a falar da produción no que vai de ano, no que vai deste 2020, que a situación excepcional que estamos atendo. A nivel de produción, estes 4 primeiros meses do ano, que os meses que temos datos deste primeiro cuatrimestre, pois o que se está producindo o que se produciu foi un incremento da produción tanto a nivel estatal como a nivel galego, acorde coa demanda que estábamos tendo por parte do consumo. Por lo tanto, Galicia neste caso aumentou o seu diferencial respecto a España, por lo tanto, incrementa o seu peso respecto ao total da produción do Estado. A nivel de consumo, no que se refire ao consumo por parte dos consumidores, tanto de leite líquido como de derivados, pois vimos un incremento moi importante todos os meses desta situación excepcional, todos os meses deste estado de alarma se produciu incremento tanto de consumo de leite como de derivados. Cabe resaltar, por exemplo, o mes de abril con un incremento de casi un 21% do consumo de produtos lácteos no noso país. Por tanto, vemos claramente un consumo que non se resentiu, a pesar de que é certo que determinados sectores como hostelería, restauración, pois evidentemente si se reduciu ese consumo, pero foi compensado con creces polo consumo por parte dos fogares. A nivel xa máis económico de produtos industriais, o que vimos durante estes meses, aí xa temos datos máis actualizados, incluso desta pasada semana, pois si é certo que durante os meses, fundamentalmente abril e maio, vimos unha caída importante da manteiga e unha caída tamén importante do leite en pó. Sen embargo, xa nas últimas semanas estamos vendo unha certa recuperación, polo menos parece ser que se tocou ese fondo e xa empeza a haber unha certa recuperación, tanto na manteiga, que ainda a pesar de seguir baixa, comeza a recuperar, como o leite en pó, que en concreto xa estamos un 4% de precio respecto a mesma semana do 2019. Por tanto, o mercado internacional xa amosa indicios de recuperación. Solo fai falta ver tamén o que está facendo Francia a través da súa interprofesional, que tiñan previsto unhas determinadas accións debido a esta caída de precios de produtos industriais e vendo como evolucionaba o mercado, pois paralizaron esas accións de reducción de produción ademais. Respecto ás importacións, aquí sí que temos que resaltar moito, porque son datos moi chamativos, e digo chamativos porque as importacións de leite en cisternas para o noso país nos primeiros 4 meses do ano incrementáronse nun 92%. Por tanto, un incremento significativo durante estes primeiros 4 meses respecto ao mesmo período do ano pasado, e só no mes de abril houve un incremento do 211%. Por tanto, estamos falando de incrementos de importación de leite en cisternas moi significativos que sí nos parece que son a causa de determinados comportamentos de determinadas industrias que vamos a comentar ahora mismo. Por lo tanto, deste pequeno análise do sector, produción, consumo e precios do mercado, o que queda claro é que non existe ninguna sola razón de mercado para as propostas que están facendo a día de hoxe determinadas industrias de baixar o precio do leite aos produtores. E non existen porque a gran maioría destas industrias están aludindo a precios de produtos industriais, que é certo, como comentaba, que tiveron unha baixada,
pero non é menos certo que ningunha industria, que a industria española, e menos a industria galega, pois dependen destes produtos industriais. Se nos leva insistindo por activa e por pasiva estes 2 últimos anos, cando os precios dos produtos industriais estiveron disparados, cando a manteiga chegou a prezos históricos por arriba, e que non se repercutiu nin un solo céntimo aos produtores, pois se nos decía por parte da industria que era debido a que eles non dependían dos produtos industriales senón da leite líquida. Agora que baixa os produtos industriais e non baixa a leite líquida, resulta que é o contrario, que dependen dos produtos industriais. Por lo tanto, é claramente unha falsedade, non dependen de produtos industriais, o seu mercado fundamental, evidentemente hai pequenas variacións, é o leite líquido, pero o que sí está claro é que ese dato de importación, entrada de leite de outros países excedentarios, donde sí caiu o precio do leite, e que esos excedentes están introducindo en España e en Galicia a través de cisternas fundamentalmente, pois si se dispararon e están entrando a moi baixo precio, pois son a principal causa desta presión que están trasladando as industrias e os produtores. É dicir, a industria quere abaratar o seu precio e para iso utiliza estas cisternas que están entrando a 18, 24 céntimos. Xa fixemos as correspondentes denuncias desta entrada ante a AICA, espero que teña unha acción contundente e, pois, iso é a posible causa e non outra destas actuacións por parte das industrias modificando de forma unilateral os contratos. Nos últimos meses vimos como algunhas industrias importantes en Galicia pois plantexaban de forma unilateral a modificación dos contratos aos produtores, contratos que estaban en vigor dentro da lei e plantexaban, por exemplo, Lactalis, a modificación dos contratos aos seus produtores alegando que a modificación da lei de cadena, da recente modificación da lei de cadena, lle impedía aplicar un índice referenciado ao FEGA, como xa denunciou Unións Agrarias en varias ocasións, ese índice era claramente ilegal. Por lo tanto, a lei de cadena, é certo que decía que nos daba a razón a Unións Agrarias que era un índice legal, se modificou ese índice, pero esta empresa utilizou esta modificación do índice para baixarlle o precio aos gandeiros, o cal é totalmente ilegal, porque a mesma lei de cadena dice que calquera modificación dos contratos, calquera modificación do precio non pode ser a baixa. Por lo tanto, pois esta é unha modificación totalmente ilegal, e non só iso, senón que aparte aplica un novo índice, referenciado aos produtos industriais, co cal tamén entendemos que é ilegal porque o proceso, como decía antes, a formación do precio desa industria para nada depende destes produtos industriais. Outras industrias, vemos xa na última semana, poñen outra excusa que é a actual pandemia. Estamos falando agora dunha industria que se nos vendiu como referente do futuro do sector lácteo galego, incluso o propio presidente da Xunta a visitaba e a trasladaba a importancia desa industria para o sector lácteo galego. Todos contábamos que isto fora así, pero encontrámonos agora que de forma unilateral pretende romper os contratos cos produtores. E non o vamos a permitir. Desde aquí o que queremos trasladarlle aos produtores é que non firmen eses novos contratos, esas novas propostas de contratos, porque son ilegais. Son totalmente ilegais. Incumplen a normativa actual de contratos lácteos en moitos puntos. En primeiro lugar, propónse unha modificación de precio de contrato de forma unilateral. Nada de acordo, porque se lle envía unha carta aos produtores, non se consensúa con eles esta modificación, e, por lo tanto, unha modificación de contrato unilateral que incumple varios puntos da norma actual de contratos da lei de cadena. Se propón unha modificación do precio, unha baixada do precio,
co cal non está permitido. A normativa de contratos permite modificacións do precio, pero só a alza, non permite modificacións do precio a baixa. Propónse, en segundo lugar, unha variación do tipo de precio, cal tampouco permite a normativa. Esta empresa, Enlate, tiña un precio fixo para os produtores e agora se lle intenta introducir un precio variable en función dos produtos industriais, o cal, insisto, é totalmente ilegal e se lle traslada unha baixada media aproveitando esta modificación de en torno aos 2 céntimos, o cal, insisto, non o vamos a permitir. Calquera oferta para os produtores da modificación de calquera modificación dos contratos ou calquera oferta debe chegar como mínimo con 2 meses de antelación. Esta oferta está chegando incluso despois da entrada en vigor que o propoñen da mesma, é dicir, chegou onte, está chegando o día de hoxe aos produtores esas notificacións cando propoñen a entrada en vigor o día de onte, o 1 de xullo, polo tanto, outra ilegalidade máis. Propoñen contratos a 3 meses, é dicir, non só este contrato a 3 meses, senón os sucesivos contratos a 3 meses, o cal tamén é totalmente ilegal. A lei é clara, os contratos teñen que ser obligatoriamente a 1 ano, e o único que pode renunciar a esta duración de 1 ano son os produtores. É dicir, por lo tanto, non se nos pode propoñer contratos simultáneos a 3 meses porque os produtores xa tiñamos firmado un contrato con esta industria a 1 ano, con uns precios medianamente razonables e agora se nos intenta romper estes contratos e levarnos a un despropósito total legal e un despropósito total para os produtores, porque unha vez que rompamos este contrato de duración a 1 ano, nadie nos garantiza que unha vez que finalice este contrato inicial de 3 meses, pois nos sigan recollendo o leite, visto a actitude da empresa de romper un contrato anual en moitos casos aos 2 meses de telo asinado. Por lo tanto, algo que tiñamos esperanzas, que nos trasladaron as esperanzas por parte da propia industria, por parte da Xunta de Galicia, do presidente, do conselleiro, de que iba a ser un referente para o futuro do sector lácteo, pois referentes como este non os queremos. É dicir, nós queremos industrias serias que aposten polo sector, porque o sector estamos esforzándonos día a día mantendo as nosas explotacións a flote a pesar dos precios que estamos recibindo, que en moitos casos non cubren costes de produción. Estamos sendo competitivos respecto aos produtores de outras comunidades, a pesar de que cobramos unha media de 2 céntimos e medio menos que a media de España. Estamos sendo competitivos respecto a Europa, modernizando ano tras ano as nosas explotacións. A día de hoxe somos referente mundial na produción de leite, pero o que necesitamos é industrias que realmente aposten polo sector, non industrias que a mínima de cambio, porque queren simplemente ganar máis cartos, rompen o que está pactado, os contratos que están firmados e intentan facer o negocio por outro lado. Por lo tanto, insisto, non vamos permitir este cambio porque, se esta industria quere modificar os contratos, o que tiña que haber feito é sentarse cos produtores e negociar calquera posible modificación. E para negociar primeiro hai que falar, e os produtores podrían estar dispostos ou non a facer esas modificacións, pero previa consulta cos mismos e facendo contratos evidentemente a largo plazo, non 3 meses, e cada contrato vou facendo o que a min me interesa e o produtor queda totalmente desprotegido. Por lo tanto, insisto, pedimos aos gandeiros que ningún gandeiro firme estes contratos e exiximos a retirada dos mesmos de forma inmediata por parte desta industria. Exiximos tamén que por parte da Consellería do Medio Rural, da Xunta de Galicia, do Ministerio de Agricultura, tomen cartas con estas actuacións, con estas actuacións mafiosas por parte de determinadas industrias, para que a
as actuacións que se tomen na súa contra sirvan de exemplo para que non se trasladen ao resto de industrias. A día de hoxe non existen causas justificadas para a aplicación destas reduccións de precios. Existe unha lei de cadea que, ademais, está en modificación parlamentaria ahora mismo e, por lo tanto, se poden introducir determinadas modificacións que dende Unións Agrarias xa planteamos e espero que sean escoitadas, e máis, vendo estas situacións, que existan sancións exemplares para as mesmas industrias e que non se mire para outro lado por parte de quen ten responsabilidade para que se aplique esas sancións. Nós xa puxemos en conocimento estas accións ante a AICA, por lo tanto esperamos que exista unha actuación inmediata por incumprimento de contratos. E tampouco, quero deixar aquí claro que tampouco vamos a permitir a chantaxe continua por parte de determinadas industrias contra as organizacións de produtores, contra a organización de produtores que existe en Galicia, exixíndolles a determinados produtores que para renovar os contratos teñen que deixar as organizacións de produtores. As organizacións de produtores se crean para que os produtores teñamos peso na negociación. Aquí, claramente, o que se ve é que as organizacións de produtores lles molestan as industrias. E, por lo tanto, se lle molestan as industrias é que algún papel si van a cumplir, o papel de agrupar os produtores, de organizar os produtores, e, por lo tanto, non vamos a permitir e vamos a actuar de forma contundente contra determinadas industrias que lle trasladan aos produtores que para renovar os contratos teñen que deixar de pertenecer a algunha organización de produtores. Por tanto, pues queremos deixar constancia desta situación, vamos a exixir responsabilidades se isto se leva a cabo e vamos a ser moi contundentes coas industrias que pretenden continuar con estas prácticas a todas as luces ilegais. Que xa está trasladada dende fai xa algún tempo, que xa puxemos en conocimento da AICA, que é unha de Lactalis, donde alegan a modificación da lei de cadena dicindo que o seu índice o que teñen aplicado, que é un índice referenciado ao FEGA, é ilegal, como xa denunciamos no seu día de Unións Agrarias, e, por lo tanto, o que dicen é que van por esta modificación, se ven obligados a modificar os seus contratos, pero aproveitan a eliminación dese índice para dúas cousas. Primeiro, para baixar o precio, e segundo, para a introducción dun novo índice que tamén nos parece que non é legal, porque se referencia únicamente a produtos industriales. Por lo tanto, esa é, por un lado, unha situación, e despois o resto de incumplimentos, flagrantes incumplimentos, son de Inlei, da empresa que se instalou en Teixeiro, e si que temos unha batería importante de incumplimentos con a comunicación que lle chegou aos produtores, ou que lle está chegando estes días aos produtores, a todas luces fora de lugar e de contexto. Realmente de Francia, tamén de Portugal, pero non é un tema de que sean esas mesmas industrias as que traen o leite, senón que a industria en xeral está aproveitando este leite que existe no mercado por parte de outros países a moi baixo precio para abastecerse e, polo tanto, como ten abastecido con precio a máis baixo precio, pois digamos que é menos necesario, entre comillas, o leite dos produtores españoles, e o que intenten é, como non hai tanta presión, non hai, digamos, unha competencia real entre elas, pois vamos a abaratar o precio, como xa temos parte do suministro garantizado por esta vía de entrada de cisternas. Non é un tema puntual destas dúas industrias, nin moito menos, senón en xeral do sector esta entrada de leite.